recogido piezas de toda Galicia y el norte de Portugal y dispone de una amplia representación de cestos de todo el país. Investiga, crea y enseña la antigua artesanía de la cestería. Solo sueña con poder guardar sus cestos y conservarlos en un lugar mejor. Toño González es uno de los últimos cesteiros. Temos a maior riqueza de Europa en cuanto a formas e materiais, por o clima e por as condicións de humedad e de ambientes de Galicia. Fanse cestos con todo tipo de materiais, desde distintas varas, mimbres, distintos tipos de madeira fendida, incluso cestería de colmo e unhas mezclas entre eles que sería a cestería do centro de Galicia. Conoce el oficio desde pequeño. Aunque no fue su maestro, su padre era cesteiro. De él conserva esta pieza, un cesto en el que todavía se aprecian las iniciales de su madre, para ella fue el regalo, y también la fecha en la que fue labrado. De fabrico, 1949. Es uno de los tesoros que este artesano esconde en su taller de Oval, en el ayuntamiento ourensano de Lobeira. Más de 300 cestos cuelgan de estas paredes, improvisando un valioso museo que nos permite viajar por toda Galicia a través de tiras, fibras, trenzados y arrollados. Despois, en zonas de cereal, na Limia, na Terra Chá, en certas zonas de Galicia tamén se utiliza este tipo de cestería pa sementes, pa graos. Cestería de colmo, feita con palla de centeo e normalmente cosida con codia de silva. Despois temos unha cestería que tamén teño representación da Península do Barbanza, que son curiosamente uns cestos que se fan ao revés. En vez de empezarse por o fondo, como todos os cestos, pois eles empezan por a boca e acaban rematando, o último que se fai é o fondo do cesto. É unha cestería mixta, moi común á zona de Silleda, todo ese centro de Galicia que aínda está tamén, aínda se fabrica, é unha mistura de varas e costelas. Toño González lleva más de 30 años trabajando con madera hendida. Separada en láminas, la cestería más formal, más profesional. Los cestos de castaño o de roble son más resistentes y también son los que requieren más técnica y labor. Para trabajar la madera, Toño busca por toda Europa herramientas específicas en peligro de extinción y si no puede hacerse con ellas, crea las suyas propias. Esto basicamente sería rebaixalo ahora ca navalla, pero o enxeño humano levounos a deseñar esta maquinucha simple, pero preciosa, que me axuda dunha maneira máis automática a preparar as tiras finiñas para poder coser este tipo de cestería. Inda máis, outro cesteiro bretón, nun viaxe que fixen alá, vinlle esta, e tamén a reproducín, que é para que me quede do mismo ancho, tamén outra maquiniña simple que mo recorta automáticamente para deixalo equilibrado. Ha recogido piezas de todo el norte de España y dispone de una representación de cestería de la mayor parte de los pueblos de Galicia. Investiga y crea. Lleva años enseñando esta antigua artesanía y su intención es conseguir ubicar sus piezas en un lugar mejor, en el que se cumplan todos los protocolos de conservación, ya que cada una atesora vivencias y peculiaridades que muestran nuestra cultura tradicional. Está sin acabar, pero é unha nasa de anguía do río Miño, non? Entón eu con esta nasa na mau, aparte de explicar a técnica de fabricación, pois podo falar ca xente da desgracia que foi os encoros, que a anguila e outros peixes que inundaban o río Miño e hasta os nacentes, daban de comer a moita xente, era unha cousa tradicional, e cos encoros, co trabar o río xa desde Frieira, pois deixou de usarse a nasa e deixou de haber anguías. O maio de todos. La historia de Toño ha sido contada en este documental, Cesteando, de Plácido Romero. Conozo a Toño desde fai moitos anos, desde quizás fai 30 anos, porque eu residía aquí en Lobeira por cuestións profesionais. E personais residía aquí. Entón tiña contacto non solamente con el, sino coa xente que era do grupo del, era un grupo así de xente que hoxe conoceríamos ou conoceríase como hippies, que vivían, intentaban vivir do campo, autosuficientes, é dicir, unha onda romántica que había que a min me parecía curiosa, e de aí, daquel momento conozo yo. Aí ven os maios de flores cuberto, puxéronse á porta cantándome os nenos. Os puxos furados pra min estenderon, pedíndome crocas dos meus castiñeiros. Cando eu me atopara de danos liberto, e o pan non mo coman nin fruto nin, perdón, trabucos nin preitos. E E cando os da abade me deixen meus eidos, entonces será maio, o maio que eu quero. O maio de todos os probes galegos. Tiña voz, non? Moi ben, moi ben, moi ben, moi ben. Ten unha vida de por sí xa aventureira, que é o que é un dos aspectos que destaco no documental. Pero máis que nada, para min ten no documental unha vertiente poética, non? É dicir, o facer audiovisual, o facer cine, para min ten un valor incluso hasta emotivo e poético, non? É dicir, é unha forma de coñecer o mundo. Coñecín, aprendín moito de cestería, de moitas cousas, non? E coñecín un personaxe literario, un aventureiro, algo que intento plasmar no documental. En cada feria, en cada viaje ha ido recopilando historias de cada pieza. Vivió en otras partes de Galicia, pero es aquí donde se siente en casa. Os cestos fóronme levando a todo, porque teño nasas de pesca, teño as cestas do mar, que tamén anduve ao mar uns anos, teño cestos de uso, incluso vouvos enseñar un moi peculiar que teño aquí, unha xóuxere. Cestos, é un cesto, foi a primeira obra que aprendín a facer, enseñoume a miña nai, pa divertimento dos meniños, 7 vimes e 7 pedras. Senón non fai o efecto desexado. Non divirte, irrita. Eso. La cestería de mimbre tampoco tiene secretos para él. Nos cuenta que dependiendo de su uso en cada provincia gallega, se hacían los cestos de diferente forma. Los cestos redondos u ovalados eran de Ourense, las piezas de base cuadrada de A Coruña. Isto é pa interior, non, como é lóxico, ao ser palla non admite o contacto coa humedad. Son cestos pra graos, son de zona cerealeira, aquí por os Blancos, na zona de Xinzo, facíanse moito, porque son tan tupidos que non perden o grao, non perden a semente, non? Non sei se veu cos segadores de Castela ou xa existía aquí, os segadores que iban a Castela, porque sí que sei que sería a cestería máis tradicional de Castela, por ser o material que máis abunda. Facíanas o que aquí chamamos tullas pa gardar o centeo, en Castela facíanas desto. Facíanas moi grandes, o cesteiro quedaba dentro, traballaba de dentro pa fora, e cando xa non daba máis, salía por a boca, facía a tapa e utilizábanos de tullas pa gardar, pa almacenar o cereal. La cestería es su pasión, porque también lo es nuestra cultura. Seguirá trabajando para que nadie olvide lo que un paxe, un muñico, un canastro, un canistrelo, una bandeja, un cesto o una cesta cuentan sobre nosotros.